desempleo o recortes que como clase trabajadora estamos a sufrir son o froito das decisións que dende a Unión Europea e dende os gobernos que dende a UPP ten tanto na Xunta como en Madrid está a tomar contra a clase trabajadora. E non decímolo así, claramente, contra a clase trabajadora. Calquer trabajador galego debería entender que a única opción para conseguir emprego digno é centrarse na necesidade de defender os sectores productivos galegos. Entendemos que a soberanía, a capacidade de afrontar a situación e de poder tomar decisións por nós mesmos garantizaría que pudiéramos xerar emprego, sobre todo nos sectores productivos.